Caracole, caracola, veñen xuntos a nosa escola. Esta historia singular, lo amaro lo vamos contar. Caracol vivía ao pé da maceira. Todas as mañás saía de paseo e sacaba os cornos ao sol. Un día, Caracol achegouse ao charquiño. Mirouse por un lado, mirouse polo outro e dixo: Guácala, que feos son. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow. se puidese correr como a cadela Fifi, Wow, wow. Wow, wow. pero non podo. Se puidese gabear polas árbores como o gato Maruxa, pero non podo. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Se pudiese voar como a pomba, Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Caracol suspiraba. Son un pobre caracol, escuro e sen brillo. De pronto apareceu Caracola. Que che pasa, Caracol? É que son feo, feo. Pois a min non mo pareces, dixo Caracola. Caracol mirou a Caracola. Os seus ollos pareceronlle fermosos. Dice que és bonita, bonita, dixo Caracol. E os seus corniños brillantes estiráronse ao sol. Caracol sorriulle a Caracola. Caracola sorriulle a Caracol. E alá foron Caracola e Caracol cos seus corniños ao sol. Anda que anda, fala que fala. Con pasiños e palabras de caracois de xardín. Asomáronse ao charquiño. ¡Que